O teu oficio, artista. E por riba, muller. Non se trata de ter a túa obra colgada no lugar máis famoso do país. Como tampouco ter claras as cores coas que te vas enfrontar ao mundo. Non é encher todas as butacas do teatro, nin as 200 páxinas escritas. Non son a cantidade de ollos que te leen, senón os que es quen de abrir. É viaxar coa ollada de quen xa se veu por dentro. E plasmar o que ninguén ve, pero todo o mundo vive. É amosar con ou sen medo todas e cada unha das túas cicatrices. A mí tamén me fixeron algo. O teu oficio, artista. E por riba, muller. É rachar coas regras e crear tupías. É pintar as pegadas de todas as que faltan. É rimar polas que xa non teñen voz. Hoxe asesinaron a unha muller. A miña iba a maltratala, pero non se atreve a contalo. Tocaronme o cu no traballo. A min fixeronme iso tamén. Trátase de berrar que Artemisia Gentileschi violarme en el empleo, así que decidí hacer arte feminista en pleno século XVII. Trátase de berrar que Alice Guy volaron con el nombre a ella siendo pionera del cine en realizar con más de 15 películas. Trátase de berrar que a Margaret Kane robarme os meus calos, pero non daré que os brillo ao mundo que eran todos eles, da miña autoría e non do meu home. Trátase de berrar que iso non vai volver a pasar. Nunca máis! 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 E non ter vergoña para contar cando choraches por quen non merecía nada. En que mans dormiches e como superaches o bulimia. E indagarte tanto por dentro que de ti só saian verdades e poder explicar por que chove fora e facer as paces co que fuches, salvar a outras co teu veleno e admitir nun mundo na tua contra. Oxe, quereme máis ca onde? Eu tamén. Querémonos sempre. O teu oficio e o de fotógrafas, pintoras, cantantes, actrices, poetas. E todas aquelas que somos unha historia que ninguén sabe porque por riba somos mulleres. É a rabia de quen quere cambiar o mundo co puño en alto e a cabeza chea. É poder dicir, tras a túa morte, eu estive vivindo aquí, e así o mundo. E todo o demais é unha mentira.